75 anos despois. Na gaveita da miña memoria mestúrase a realidade daquel día de agosto de 1965 cunha engallolante película rodada por Carlos Díaz Suárez que vin moitos anos despois, onde aparece o ministro de Información e Turismo, a coral polifónica de Ribadeo e o tenor Manuel Cortés recitando con estentor e a voz o gueiteiro de Curros Enríquez. Pero que si teño, por certo, é que acudín á conmemoración dos 25 anos xa como alcalde, pero isto é o que comeza xa a ser distante e vos omitilo porque para mirar o presente ou o recente ás veces compre unha pereira, un cendal, mentras co pasado podémonos asomar sin lentes de sol. E xa que en vivencias andamos, debo sinalar que ocupando quen lles fala un posto directivo na Agrupación Cultural Francisco Lanza, recibimos de mans do Dr. Mario López Durar e dos seus compañeiros na directiva de Amigos da Gaita o encargo de facernos cargo da xira, sequer transitoriamente, cousa que aceptamos levados por ese ímpetu juvenil tan característico de aquel tempo. Aquela xente pasounos información, datos de todo tipo, enderezos, o guión para xestións ineludibles, etc. Pero, ademais, con grande sorpresa pola nosa parte, nunha especie de caixón que contiña todo un xogo de pratos, fontes e cubertería varia, ou sexa, a amenaxe para montar a mesa oficial na que non só se sentaban as forzas vivas, sino tamén os propios integrantes dos grupos de gaiteiros que acudían á festa. Algúns non viron con bons ollos o cambio producido, isto é, a sustitución das cadeiras, das cómodas cadeiras, pola enxebre chan, á sombra dos piñeiros, mas para nós tiña o mesmo carácter enxebrizador que para os nosos predecesores prescindir do clarinete nos grupos de gaitas. Curiosamente, os únicos que chiaron foron os gaiteiros. Afortunadamente non foi o único cambio, introduciuse o uso do galego na cartelería, mellorouse esta, adoptando unha nova estética, encheuse o monte de bandeiras galegas, ou sexa, o que hoxe é normal e hai un cuarto de século unha excepción, sustantivo, por certo, que naqueles anos viña de ser moi utilizado, por lo menos nos anos inmediatamente anteriores. Lembremos, era o ano 1977, ou sexa, un antes da Constitución vixente, 2 antes dos primeiros concellos democráticos e 4 antes do Estatuto de Autonomía de Galicia. E engadamos tamén que naquela barafusta a primeira felicitación que recibimos foi por a organización da xira, quero dicir, foi da Sociedade Amigos da Gaita, de que recibíramos o cargo. E por iso falaba eu de prehistoria. En fin, eu creo que a festa callou moi fondo en Ribadeo desde hai xa varias xeracións e resulta moi difícil non atopar algún retallo biográfico propio vencellá a festa de algún xeito. Sembranzas de neno co asombro do estrondo de gaitas, foguetes e moitedumes, o balbordo na época juvenil con rebetes de festa lúdica total e as calidades musicais dos concorrentes en bailes e músicas xa de maiores ou a escolma de eloxios literarios tecidos ao longo de tantos anos por plumas propias e alleas, por o lugar é realmente paradisíaco, pola paisaxe que desta atalaya se divisa e tamén polo simbolismo inherente a todos os cumes que dominan vales e vilas, humanizados desde hai séculos, como demostra a capela que aquí se ubica, a parte naturalmente da cruz. Por iso, cando o 28 de xuño de 1936 foi sometido a plebiscito o primeiro Estatuto de Autonomía, as organizacións do vello Partido Galeguista de toda Galiza decidiron acender fachos e fogueiras conmemorativas nos montes e curutos de todo o país. A organización de Ribadeo elixiu o lugar máis simbólico e emblemático para que fora divisada desde toda a Ribeira, Santa Cruz. Aquela labarada de esperanza frustrouse e tiveron que pasar moitos anos para recuperala. Pero hoxe, as nosas miradas diríxense cara aló durante todo o ano e tripan aquel cume o primeiro domingo de agosto
para que a ledicia nos asolaga a todos arrolada polas gaitas como fondo dos cantares, foguetes e xantares. Os costumes van cambiando segundo avanza o tempo, pero en Santa Cruz mantense o esencial para que a cita perviva, unha organización con amigos da gaita que terna dela. A sociedade de montes que cuida do lugar, é a paisaxe, o ambiente e a música e o baile propios. E debo rematar facendo panixerico non só da xira no seu aspecto lúdico, que tamén, senón na tarefa de dignificación da nosa música popular, dos seus ancestrais instrumentos de gaita e percusión e tamén da vestimenta en xénero. Aqueles porque nos acompañan desde tempos medievais alegando os momentos de lecer dos nosos ancestros. E os segundos, quizás recreados e idealizados posteriormente, pero desde logo tamén moi vencellados a Ribadeo, e non hai máis que acudir á pintura de Fiarros. E esa liña continuou o depurado bestiario co que outro pintor, Suárez Couto, dotou o temperán coro Cantigas da Mariña, e soubera que continuar sinalando fitos o primeiro grupo feminino de gaitas e un instituto que contou unha tuna composta por gaiteiros e danzantes no canto de guitarras e laudes. Señoras e señores, amigos todos, para os precursores, a nosa lembranza. Para os seguidores e epígonos, a nosa homenaxe. Para os que continúan no labor, a nosa felicitación. E para os que mañá suban a Santa Cruz, azos. Saúde para todos e moitas gracias. E para a entrega dun cariñoso agarimo a Eduardo Lalo, en lembranza deste. Moi ben, pois agora vamos ver o bonito da nosa sociedade Amigos da Gaita. Van a poder disfrutar con ustedes un pouquiño das nosas escolas, que lóxicamente é o xermo da sociedade e o noso orgullo tamén. En primeiro lugar vamos a ver os pequerrechos, pequeniños, que nos van a interpretar unha muiñeira de Lugo, e máis a barriguiña redonda. Quedan con vostedes.
A continuación o grupo de panderetas vai nos interpretar a Muñeira de Santo Amaro e Se Choca.